Que tal, como están? Benvidos. Parece que a adxudicación do servizo de comedores escolares está agafada en Santiago. Se o venres pasado era a empresa malagueña Perea Rojas a que renunciaba a este servizo despois de estar envolta en certa polémica, esta mañá era a Compostela Ruta Xacobea a que tamén renunciaba a prestar este servizo. Mañá haberá nova mesa de contratación e previsiblemente a adxudicataria será a que actualmente xa se ocupa dos comedores, Ser Unión. A primeira hora da mañá celebrábase unha mesa de contratación na que se ia adxudicar por fin o contrato dos comedores escolares tras a renuncia de Perea Rojas, a empresa malagueña a que a Xunta rescindiu 20 contratos por incumprimentos graves. Non entanto, houbo unha nova sorpresa neste proceso tras a renuncia tamén de Ruta Xacobea, a segunda empresa do concurso, e que ia ser a que se fixera cargo do servizo. Que aduce son razóns de carácter empresarial, estrictamente empresarial, que non contaban xa co servizo de comedores de Santiago e polo mesmo procederon a embarcarse en outras aventuras empresariais e que non teñen capacidade para asumir este novo servizo de comedores escolares. Isto para nós é unha mágoa e unha certa decepción, porque estábamos moi contentos con que a empresa adxudicataria fose unha empresa de Santiago de Compostela. Ante esta nova mesa de contratación solicitou a petición da interventora municipal un informe xurídico sobre a situación. Mañá celebrarase unha nova xuntanza na que se estudará dito documento e na que, se non hai sorpresas, o servizo será adxudicado a Ser Unión. Afirma que ata agora estaba ao cargo dos comedores. Si todo fose con normalidade e os servicios xurídicos non puxeran reparos a proceder á adxudicación, a empresa que lle tocaría é a cuarta das que concursaron e que coincide coa empresa que en este momento está prestando o servicio, que é Ser Unión. Desto está informado as AMPAs, eu estou en contacto permanente co presidente da Federación de AMPAs de Compostela. O concelleiro de Educación quixo mandar unha mensaxe de tranquilidade, xa que dixo o servizo está garantido e está funcionando con total normalidade. De ser finalmente Ser Unión, a nova adxudicataria afirma deberá incluir melloras no servizo, no número de coidadores, no número de menús e nas rotacións dos mesmos. O certo é que esta foi a peor das ofertas presentadas e obrigará a subir o prezo do servizo tanto do de madrugadores como de comedores. Deixamos os comedores, imos con máis asuntos. O PSOE vai entregar mañá no rexistro do Parlamento as súas emendas aos orzamentos da Xunta do 2016. Os socialistas piden 14,5 millóns máis de euros. As súas propostas foron detalladas esta mañá polo deputado Xosé Sánchez Bugallo, que fixo fincapé na depuradora. O voceiro socialista en Compostela, Paco Reyes, estivo acompañado esta mañá polo deputado e exalcalde de Santiago, Xosé Sánchez Bugallo, para dar conta das partidas que o PSOE quere que a Xunta inclúa nos seus orzamentos de 2016 e que ascende a case 14,5 millóns de euros. Piden, segundo explicaron, cantidades necesarias para obras fundamentais para o desenvolvemento da cidade. Bugallo fixo fincapé na estación depuradora para que non ve claro o seu futuro. Así, os socialistas pediron ver o anteproxecto que xa está redactado e sobre o que teñen moitas dúbidas. Di o deputado que ve ocultismo por parte da Xunta. Queremos comprobar e contrastar se as conclusións ás que chega o anteproxecto teñen moito que ver coas conclusións do estudio previo. Nos xa dixemos no seu día que o estudio previo a nos merecía unha credibilidade escasa. Non facemos debate de onde se debe facer a edad. O que exiximos é que se cumplan os compromisos e que se faga. E se ten que o fan nun sitio, pois que o fagan. O que si queremos saber e queremos ver é o anteproxecto, queremos ver canto costa, queremos ver canto é o movimento e a excavación que hai que facer no novo emplazamento. Hai que recordar que o problema coa ubicación da depuradora vén de tempos do goberno de Sánchez Bugallo, precisamente. O por aquel entón alcalde decidiu seguir adiante cun proxecto que tampouco estaba demasiado claro. De feito, unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anulou o estudo de impacto ambiental na ubicación da Silvouta.
Por outra banda, os socialistas piden 1 millón de euros para a actuación de mellora da mobilidade na estrada de Noia, consistente na construción de beirarrúas entre Santiago e Aldea Nova. Outras reivindicacións teñen que ver coa variante de Aradas, co plan director do hospital, o consorcio, a Escola Oficial de Idiomas ou o Parque das Brañas de Sar. E pola súa parte o BNG amosouse preocupado pola programación de Nadal. Alertan especialmente os nacionalistas porque o alumeado público aínda está sen adxudicar e nada se sabe das actividades que están previstas para estas datas. Ademais, o Bloque levará ao pleno a proposta para que a corporación apoie os emigrantes retornados. Quedan 5 semanas para o Nadal e nada se sabe da programación municipal para estas datas. O BNG está preocupado por esta circunstancia e sobre todo polo alumeado, e que lembra Rubén Cela, as luces de Nadal deberían estar postas na ponte da Constitución. Creemos que para o pequeno comercio compostelán, pois como ven sendo unha demanda histórica do mesmo, pois sería convinte que este tipo de alumeado público pois estivera operativo xa cando menos desde a ponte da Constitución, e nese sentido pois moito nos tememos que cos prazos que levamos pois que vamos a estar máis perto de Noiteboa que da ponte da Constitución para cando isto este executado, non? Rubén Cela facía esta advertencia ao Goberno nunha rolda de prensa na que volveu a expresar a súa solidariedade cos emigrantes retornados. O voceiro do Bloque quixo lembrar que estes cidadáns non son defraudadores e que están a sufrir un limbo fiscal moi inxusto. É por iso que os nacionalistas levarán ao pleno unha iniciativa para que o Concello tome posición institucional e demande das demais administracións medidas que solucionen os problemas destes emigrantes. Precisamente Rubén Cela asistía esta mañá á manifestación dos emigrantes retornados que partía da Praza do Obradoiro, unha praza que hoxe acolleu ata 3 concentracións. A primeira, convocada pola Universidade, foi para amosar a repulsa polos atentados de París do pasado venres. O alcalde acudiu a esta concentración para logo presidir outra para condenar os últimos asasinatos machistas que deixaron 3 vítimas no Estado nos últimos días. Alí gardouse 1 minuto de silencio. E o venres é o Día do Neno e, como xa é habitual, o Concello súmase a esta celebración cun pleno infantil no que 25 rapaces de distintos colexios da cidade terán voz no Pazo de Raxoi. Foi unha iniciativa presentada pola concelleira de Políticas Sociais que tamén deu a coñecer unha proposta para a sensibilización cos refuxiados sirios. O Concello acollerá o vindeiro venres un pleno infantil no que participarán 25 alumnos de 4 colexios da cidade para celebrar o Día Internacional dos Dereitos do Neno. Como é habitual, os cativos afondarán sobre a Convención sobre os Dereitos do Neno que cumpre este 2015 26 anos. Nenos e nenas teñen dereito a ser consultados sobre as situacións que se afectan e que as súas opinións, decisións sexan tidas en conta. Ese é o motivo de que un dos actos centrales dos que desenvolveremos ao longo destas 2 semanas sexa un pleno municipal infantil, no que participarán 25 nenos e nenas. Haberá outras actividades que se levarán a cabo dende este mércoles 18 ata o luns 30 en diferentes centros educativos de infantil e primaria e tamén en centros socioculturais. Nestas iniciativas están implicadas distintas asociacións da cidade como o Seminario Galego de Educación para a Paz ou UNICEF. A concelleira de Políticas Sociais tamén presentou unha campaña, desta vez, para sensibilizar a cidadanía sobre as persoas refuxiadas. O obxectivo é que cando veñan a Santiago os composteláns coñezan xa a súa cultura e o que están a pasar estes cidadáns sirios. Haberá obradoiros e charlas ao longo dos meses de novembro e decembro. Falamos agora doutra iniciativa que busca concienciar a poboación sobre a responsabilidade que supón agasallar cunha mascota neste Nadal. O certame consistirá na creación duns cartéis, en el poderán participar mozos de entre 12 e 30 anos. Hai que pensar ben antes de agasallar cunha mascota este Nadal. Esta é a mensaxe que queren mandar dende o Concello e para facela máis atractiva veñen de convocar o primeiro certame de creación de cartéis. Baixo o título Un animal non é un xoguete, mozos de 12 a 30 anos poderán presentar o seu deseño de cartel que logo servirá para sacar adiante unha campaña de concienciación. Na iniciativa colaboran varias asociacións animalistas como SOS Animalia ou Adega e o gañador recibirá un premio
premio de 500 euros. A concelleira de Benestar Animal insistía hoxe na necesidade de adoptar antes de mercar e puxo o acento no alto nivel de sacrificios que se realizan no refuxio de Bando. Si en Santiago hai unha tasa de compra de animais altísima e o refuxio fai o que pode. Se compran moitos animais, se abandonan un montón, é dicir, con períodos notables cando é despois da caza, dos períodos de caza e sobre todo despois destas datas, como é Nadal, pasan uns meses e aumenta tamén o número de abandonos, non? De xente que realmente colle unha mascota non sendo consciente da responsabilidade que supón ter esa mascota. E isto vai un pouco encamiñado a eso, sobre todo para os máis pequenos. E a Facultade de Filosofía vai celebrar esta semana distintas actividades en diversos puntos da cidade co obxectivo de sacar a filosofía á rúa e que a Universidade quere concienciar sobre a importancia desta disciplina. A programación foi presentada esta mesma mañá. Demostrar que a filosofía non é unha práctica illada do mundo real, senón que moi ao contrario está vinculada á actualidade social. Este é o motor que impulsou a celebración por primeira vez do programa Filosofía na Rúa. Coincidindo co Día Mundial da Filosofía, a Facultade de Compostela organiza 4 xornadas cunha serie de actos que achegarán esta disciplina a distintos puntos da cidade. Os asuntos que tratarán terán como punto de partida diferentes temas actuais vistos dende unha perspectiva ética e filosófica. Este evento consiste en abrir a sociedade o traballo que se fai nos centros de filosofía, pola xente que ten un interés na filosofía, e amosar que non se trata dunha práctica isolada do mundo que se leva a cabo nalgúna sorte de Torre de Marfil, senón que trata de cuestións totalmente relacionadas coa realidade e cos problemas sociais aos que nos enfrentamos. E, de feito, iso podese ver, pois, por exemplo, nos temas que van ser tratados ao longo destas xornadas, que pois inclúen tratamento desde o punto de vista da filosofía ou da ética de cuestións pois tan diversas como poden ser pois relativas aos medios de comunicación, relativas ao ámbito educativo, relativas pois tamén, por exemplo, á consideración das discriminacións tamén que acontecen. Os actos terán lugar non só dentro da propia facultade, senón tamén en cafés e pubs, co obxecto de achegar mellor a filosofía á xente. Esta tarde ás 7:30 estaba previsto un recital na Facultade de Xeografía e Historia, mentres que ás 9 o Café Bar Orfas acollerá un obradoiro que terá o baleiro como tema central. En clave deportiva, esta mañá producíase a destitución do técnico da AES de Compostela. Iñaki Alonso levaba xa tempo na corda frouxa, xa que o equipo só gañou 2 partidos en 13 xornadas. Finalmente a directiva optou polo cese. Esta mañá comparecían ante os medios o presidente do club, Antonio Quinteiro, e o propio adestrador, que dixo aceptar esta decisión ante a presenza dos seus xogadores. Coa presenza dos seus xa exxogadores na sala de prensa do Estadio de San Lázaro, ademais de membros da directiva e incluso o que ata hai pouco era o secretario técnico da entidade, Iñaki Alonso daba por finalizada a súa etapa na AES de Compostela. A directiva decidiu destituir ao técnico despois de 13 xornadas de Liga que se saldaron con 2 vitorias, 4 empates e 7 derrotas, con 5 goles a favor. O presidente do club lamentou o cese, que xustificou porque facía falta un cambio. Hay una única razón, que es la situación deportiva del Compostela en este momento, y que la directiva, después de haber valorado todas estas jornadas, ha tomado la decisión de rescindir el contrato de Iñaki Alonso. Sabemos que en el mundo del fútbol pues lo que marca son los resultados, y el Compostela pues en este momento no está teniendo los resultados que debería de tener. No tenemos ninguna duda del trabajo del cuerpo técnico, del trabajo de Iñaki, ni de su persona. No tenemos ninguna duda del trabajo que se hace el día a día de la plantilla que tiene a su cargo, que tenía a su cargo hasta el día de hoy, porque lo vivimos y sabemos que el problema no está ahí. El problema está en los momentos de juego, en los momentos de partido, que no hemos encontrado en esta temporada pues, esa dinámica de juego que todos esperábamos. Pero el Compostela necesita hacer un cambio y en el mundo del fútbol pues el sacrificado siempre es el entrenador. O adestrador dixo aceptar a decisión e sentirse arroupado polos que ata o de agora eran os seus xogadores.
Porque es la primera vez que me cesan en temporada, ¿vale? Pero bueno, es menos jodido cuando veo a toda mi plantilla aquí presente. Algo habremos hecho bien. Los resultados no han sido los que todos esperábamos, pero bueno, el fútbol tiene estas cosas, lo acepto, pues a partir de dentro un poquito empezar, pues eso, a reflexionar y a mejorar para ser mejor entrenador. Despois de ser ratificado no posto en varias ocasións por parte da directiva, o técnico mostrouse orgulloso do traballo feito. Iñaki Alonso cree que o cese chega nun momento no que o equipo estaba medrando. Si en algo estamos, yo creo que orgullosos, es que nos hemos dejado todo por sacar este equipo adelante. Los equipos lo componen jugadores, lo componen personas y bueno, pues la gestión del grupo pues muchas veces es mejor, otras veces es peor. Creemos que hemos hecho suficientes cosas como para salir adelante. Podemos compartir, yo puedo compartir la decisión pues, del club por los resultados. El momento, bueno, pues nosotros creemos que el equipo, excepto la segunda parte de ayer, que fue la verdad que fue lamentable, fue mala, somos conscientes pues, todos, pues ahora mismo el equipo había crecido mucho en las últimas 5 jornadas. O adestrador restaballe de contrato esta temporada e a seguinte. De momento, o presidente, que agradeceu o traballo de Iñaki Alonso, non deu ningún nome para substituílo. Con isto damos a paso a nosa axenda cultural, onde teñen varias propostas para o seu tempo de lecer. Momento agora para coñecer como teremos o tempo nos vindeiros días, unha información que recollemos de Meteo Galicia. Mañá martes unha fronte moi desfeita chegarase a Galicia traendo consigo un aumento de nubes sobre todo na metade oeste, con posibilidade de algunha precipitación feble e ocasional á fachada atlántica. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentres que as máximas continuarán sen cambios. Os ventos soprarán frouxos do sudoeste. O mércores agardanse ceos con alternancia de nubes e claros sempre con menos nubes canto máis ao leste de Galicia. As temperaturas mínimas continuarán sen cambios, mentres que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur con intervalos de moderado no litoral da Coruña. O xoves veremos no ceo intervalos de nubes de tipo alto e soamente no litoral de Pontevedra e o sur da Coruña chegarán nubes baixas procedentes do Atlántico. As temperaturas non terán cambios, polo que as madrugadas seguirán sendo frías, pero as máximas manteránse altas en xeral. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur. Mañá martes en Compostela agardamos unha nova xornada de nubes e claros. As temperaturas estarán sen cambios, cunha mínima de 12 graus e unha máxima de 16. Os ventos soprarán moderados do sudoeste. O mércores teremos unha situación moi semellante con ceos con nubes e claros e ceos máis compactos á tarde. As temperaturas manteránse cunha máxima de 17 graus. O xoves continuaremos cun tempo estable con ceos algo anubrados pola mañá e máis claros á tarde. As temperaturas máximas baixarán lixeiramente ata os 15 graus.
Rematamos aquí o noso repaso da xornada deste luns. A continuación seguimos a falar de actualidade en Santiago porque nos acompaña no preguntoiro o voceiro do BNG Compostelán, Rubén Cela. Con el falamos agora. Graciñas por atendernos.